rematada a banda de música popular Airiños do Morrazo de Moaña. Estamos aquí co seu director, don David Pérez. Como estamos? Ben, cos nervios un pouco a flor de pel de salir de dentro, pero ben, en xeral, ben, moi boa sensación. Unha sensación que nos levamos hoxe deste concerto que leva moitos e moitos meses de preparación xa as súas espaldas. Sí, realmente a banda, tal e como se mira hoxe, pois leva, falábamos o outro día, ¿no? Destas, cando preparas unha destas charlas, falas cos músicos e demais, é certo que estamos nun proceso de rexeneración da banda. Bueno, rexeneración, no, cambio xeracional, máis ben, donde, claro, os músicos profesionais máis maiores e demais, entonces contas con rapaces novos e demais. Realmente levamos sobre 7 meses a banda que está hoxe conformada, pois 7 meses casi, empezando con estas rapaces a empezar a traballar para o certamen. Moito será, e incluso a primeira vez que veñan ao certamen. Sí, por eso, tranquilamente, a mitad da banda agora mesmo. Que unha pasada, eh? Banda, falamos de unha banda que ademais ten un abanico xeracional amplísimo. Sí, o músico máis veterano, pois foi un dos exdirectores da banda, fixo o pasado setembro 92 anos, e o máis novo, pois de 11 para 12 anos andamos aí. Entonces, sí, o marxe de idade é moi amplo. Como foron estes meses de preparación para o certame? Cando menos intensos, ¿no? É dicir, plasexas o certame como un proxecto a largo plazo donde se enfronten, pois, obviamente, un concerto en directo, un concerto que non deixa de ser unha proba, cos acertos, cos defectos, coas virtudes e demais, é unha proba para eles e, sobre todo, aproveitar o camiño recorrido para o propio certame, ¿no? É dicir, mentalizalos de que isto é un concerto máis e que hai que salir aí disfrutando, hai que salir habendo disfrutado no escenario. Disfrutamos porque ademais en cada un dos ensaios, en cada un das actuacións, en cada un dos días nos que estamos xuntos, todos os membros da agrupación, podemos facer familia e podemos facer piña integrando todas esas necesidades especiais que temos a día de hoxe, en calquera, en todas as sociedades. Sí, de feito, é unha palabra que me gusta moito contarlle, iso, a palabra familia, noutro certame, non nunha entrevista así deste estilo tamén que fixeron, eu explicaba un pouco que ao final a banda de música, banda de música porque nos coincide isto, ¿no? Pero calquer tipo de asociación, as tablas que colles, é algo moi similar a unha familia non de sangue, unha familia que lises, ese tamén é o objetivo. É certo que na banda de música temos unha característica, a día dose que están tan en auxe as siglas, ¿no? As diferentes aptitudes, capacidades, pois dos rapaces, estamos todos cansados de escuitar que se TDA, que se trastorno daquel, o que se demais, pois a ver que temos 3-4 músicos, son un músico máis, disfrutando como a todos, e realmente pois un ambiente moi integrador, temos de feito, tamén temos un rapaz pois con síndrome de Down e demais, pero que non hai barreiras. No caso da música, disfrutar da música, de todo que se te faga nunha banda de música, non hai barreiras e creo que é algo a ter en conta da importancia deste tipo de agrupacións. Como definiríamos nunha palabra o concerto de hoxe? Isto foi un xogo de palabras que fixemos onte, nunha charla así un pouco para animalos, e creo que había 3 palabras que se repetían para todos, que unha era familia, outra orgullo, e outra pois emoción de poder poñer isto aquí e poñelo en directo. Pois o que estou segura é que esta familia está orgullosísima e emocionadísima de poñer este proxecto en auxe. Nos quedamos aquí disfrutando con esta gran familia, claro que sí.